Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos na radio e na televisión de Cerceda ca información. Hoxe é martes, día 16 do mes de setembro, e ximos a falar do comenzo xa das actividades municipais, deportivas, culturais, etc. Falaremosles deso, como tamén de que este venres que ven, xa este venres día 19, o Mago Antón vai a estar en Cerceda, no campo da feira. Este domingo tamén hai teatro, domingo día 21 hai teatro ás 12 do mediodía para todos os públicos. Tamén se celebra en Meirama as Dores Pequenas. Falaremos da renovación do DNI que ten aberto plazo para poder solicitalo, para renovalo despois no mes de outubro. E recordamos que tamén se publicada a semana pasada a resolución das axudas municipais para a axuda de material escolar e libros de texto. Hai uns talleres de formación digital para adultos que van a ser no local de informática, no centro cívico. Falaremos de unha excursión que organiza a Asociación A Baixa de Cerceda, tamén da Oficina de Rexistro Clave, da ITV de Turismos, da ITV de Maquinaria Agrícola e de unha exposición de artesanía, así como tamén da segunda carreira do Camiño Verde da Diputación da Coruña. Por último, nos deportes, falaremos hoxe de Atlética Silva, que ten aberto plazo para inscribirse, pero tamén de un dos seus componentes, Pepe Domínguez, que quedou campeón de España esta pasada fin de semana. En canto tempo, as previsións para mañán son de tempo de novo anticiclónico con lixeira subida de temperaturas. Como decíamos ao comenzo do informativo, o mes que ven, no mes de outubro, comenzan todas as actividades promovidas polo Concello de Cerceda, actividades deportivas, culturais, de memoria, ximnasia para adultos, informática, natación, etc. Todos os que están inscritos comenzarán o día que lle corresponda no calendario desa actividade. En caso de algún problema ou cambio, se lle comunicará directamente á persoa, ou ben dende o Concello ou dende a persoa encargada de impartir esa actividade. Pero que sepan que en outubro comenzan todas as actividades que promove o Concello, natación, actividades deportivas, actividades culturais, etc., e que todos os que se inscribiron están para participar nelas en outubro. Pois máis temas, falamos agora do Mago Antón, porque este próximo venres, xa día 19, o Mago Antón vai a estar en Cerceda. Este venres pola tarde, o Mago Antón terá instalada no campo da feira de Cerceda o seu Mago Móvil para ofrecer o seu espectáculo 50. 50 é un espectáculo que fai un percorrido pola traxectoria profesional do Mago Antón, articulado en torno aos seus números máis senlleiros adaptados ao Mago Móvil, que incorpora materiais audiovisuais que ilustran estes 50 máxicos anos, dando unha perspectiva global da carreira do Mago Antón como artista escénico, creador de números para outros magos e referente das artes escénicas en Galicia. Hai sesións este venres a partir das 5 da tarde, hai unhas 5 da tarde, outras 6:30, outras 8 e outra ás 9:30. A entrada é gratuita e será por orden de chegada ata completar o aforo. Lembren que é gratis, está organizado pola Rede Cultural da Diputación e o Concello de Cerceda. Tomen nota, porque este venres, día 19 pola tarde, de xeito gratuito, poden ver o espectáculo 50 do Mago Antón no campo da feira de Cerceda. Máis temas, este domingo hai teatro. Este domingo, día 21, ás 12 do mediodía, o Auditorio Municipal de Cerceda vai acoller a obra Castelao, unha obra para todos os públicos da compañía Cultura Activa. Está protagonizada por Mónica Camaño e Cris Collazo, dirixida por Fina Calleja. Ten unha duración aproximadamente de 1 hora, na que Castelao é unha figura capital da historia das artes en Galicia e non contaba ata agora cunha proposta escénica para a infancia.
Esta obra, dirixida por Fina Calleja, presenta un Castelao de 8 anos na súa vila natal, divertido, ledo e aventureiro, que busca interactuar coa audiencia en todo momento. Cultura Activa Producións propón unha montaxe de ritmo trepidante, unha tensión dramática desta peza que cabalga sobre o lombo dunha persecución polas rúas de Rianxo nas horas previas á partida de Daniel cara a Argentina da man de Baltasara. Comenzará un percorrido emocionante condicionado pola urxencia e a inminencia da viaxe. Durante o espectáculo, protagonizado por Mónica Camaño e Cris Collazo, Castelao debe resolver co seu inxenio e dialéctica os misterios desta vila mariñeira. Xa saben, unha obra para todos os públicos sobre Castelao este domingo 21 de setembro ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Máis temas, a parroquia de Meirama celebra as súas festas, en este caso as festas das Dores Pequenas, esta fin de semana. A pasada fin de semana foron as súas festas grandes e agora este sábado, que ven, día 20 de setembro, serán as Dores Pequenas que comenzarán con unha misa a unha, que de novo estará amenizada a saída polos irmáns de Meirama, ca súa música tradicional galega. Ás 2 da tarde, sesión vermú co dúo Maracuyá e a partir das 3 un gran xantar popular a cargo da pulpeira Juan Guerra, co menú a base de entrantes, pulpo con cachelos, churrasco mixto con criollos, ensalada de patacas, postre, café e chupitos, todo a fartar, segundo día a organización. O precio para os adultos de 40 euros, de rapaces e rapazas de 5 a 12 anos, 18 euros, os máis pequenos gratis. Os tiques poden sacalos no estanco de Meirama, no Café Bar JB ou con calquera membro da comisión. Despois do xantar pola tarde hai bingo, hai Día do Neno e tamén despois tarde e noite con verbena, co dúo Maracuyá e o DJ Jesusiño. A máis temas, en canto á renovación do DNI, decir que o xoves día 9 do vindeiro mes de outubro virá a Cerceda unha unidade móvil da Policía Nacional para realizar a renovación do DNI no noso concello e tamén, se alguén o precisa, o pasaporte. Xa se pode pedir cita na Policía Local de Cerceda, na planta baixa do concello. Aí poden pedir cita para renovar o DNI en Cerceda o xoves 9 de outubro. E para que fagan as súas previsións, voltarán de novo con esta unidade móvil a renovar o DNI en Cerceda o 3 de decembro. A finais da pasada semana se publicaron as axudas, a resolución das axudas municipais para material escolar e libros de texto, as axudas á escolarización para este curso 2025-2026. Foron concedidas un total de 150 e rechazadas unhas 59. A media das axudas ronda entre os 160 euros, ou mellor dito, a media é 160 euros aproximadamente. Hai algunha que pode chegar aos 212 euros e algunha que pode chegar aos 85 euros. As persoas interesadas dispoñen ata o 25 deste mes de setembro para presentar as alegacións que consideren oportunas, así como tamén para chegar a documentación ou xustificación que estimen pertinente. Decir que teñen ese plazo para facelo e reclamar aqueles que non lles foi concedida. Asimismo, tamén todos aqueles os que lle foi concedida, aqueles beneficiarios das axudas, disporán ata o 13 de outubro para presentar no Rexistro Xeral do Concello de Cerceda a documentación xustificativa do gasto realizado. No caso de que as persoas interesadas non presenten esa xustificación, non presenten as facturas, se entenderán que desisten desta axuda. Poden facer todo polo Rexistro do Concello na planta baixa, pola sede electrónica, e se teñen calquera dúbida poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. Falámosles agora dos talleres de formación digital para adultos. O xoves, día 25 de setembro, o xoves da semana que ven, o aula de informática do Concello de Cerceda, que dirixe María García, está no Centro Cívico, organiza unha charla, uns talleres de formación digital para maiores e adultos de xeito gratuito. A primeira das charlas será ás 10 da mañán, lembren, dese xoves
día 25. A primeira das charlas será as 10 da mañán ata as 11, é dicir, unha hora de charlas, na que aquelas persoas maiores que queiran aprender competencias digitais para facer videochamadas con familiares ou con amigos, para evitar estafas digitais ou para acceder a libros digitais, películas, música, etc. A segunda das charlas será a partir das 11:30 e ata as 12:30, no mesmo local, en ese mismo xoves, para aprender a buscar emprego en liña, aprender a facer un bo currículum, participar en entrevistas virtuais ou aprender novas profesións. Poden inscribirse aqueles interesados no teléfono 881 025 131 ou se queren tamén poden facelo por WhatsApp. En este caso, poden chamar ou poñerse en contacto co WhatsApp 644 52 99 90. Falámoslles agora da Asociación A Baixa de Cerceda, que organiza unha excursión. A Asociación de Veciños A Baixa de Cerceda organiza unha excursión para o sábado 4 de outubro, que vai a ser a Muros, Noia e Negreira, con comida e baile no Hotel Millán. O precio de toda esta excursión é de 40 euros por persoa. Poden ir socios ou non socios. A saída será ás 8:30 da mañán do local social do Piñeiro ese día no que se fai a excursión, que lembren que vai a ser o día 4 de outubro, sábado 4 de outubro. Poden inscribirse no local social ou con calquera membro da directiva. En este caso tamén poden chamar por teléfono o 636 94 15 53. Un día máis lle recordamos que o Concello de Cerceda dispón da oficina de rexistro clave para que aquelas persoas, veciños e interesados, podan acadar aquí as credenciais digitais de número clave, clave PIN ou clave permanente ou clave móvil para relacionarse electrónicamente coas administracións. Se queren pois acadar este certificado digital, o rexistro clave, teñen que achegarse ao Concello no rexistro na planta baixa. Falamos da ITV de Turismos porque recordamos que a partir da xornada de mañán se pode pasar a ITV de coches de turismos en Cerceda. Unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control estará nos aparcamentos superiores, no Acevedo, no Parque Acuático. Van a estar a partir de mañán e ata o luns que ven, día 22. O luns que ven estará só pola mañán e os próximos 3 días desta semana estarán pola mañán e pola tarde. Aínda quedan prazas libres. Se alguén quere anotarse, pode facelo a través do teléfono, marcando o 981 92 80 80 e pedindo cita ou a través da súa páxina web sicitv.com. E se o que quere vostede é pasar a ITV de maquinaria agrícola, estarán o mes que ven. No mesmo lugar se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola dende o día 9 ao 21 de outubro, do 9 ao 21 de outubro se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola en Cerceda. Para pedir cita, que xa poden facelo, a través do mismo teléfono 981 92 80 80 ou a súa web www.sicitv.com. A sala de exposición Xosé Neira Vilas, que está ao lado da Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da feira, acolle as obras gañadoras do 15º certamen Antonio Fraguas de Artesanía que convoca a Diputación da Coruña. En este caso estará exposto ata o domingo 28 de setembro. Ata o domingo 28 de setembro se pode ver esta exposición polas mañáns dende as 9 ata as 2 de luns a venres. Falamos agora da segunda carreira Camiño Vía Verde da Diputación da Coruña. O domingo 28 de setembro se celebra a segunda edición da carreira Camiño da Vía Verde Compostela Tambre Lengüelle, organizado pola Diputación da Coruña e que ten como percorrido parte tamén de Cerceda. O percorrido da proba será de 11 km e medio e tamén haberá unha andaina de 6 km 200 metros, así como diferentes probas para os máis pequenos. Poden inscribirse na ligación que poden atopar na páxina de atletismo.gal. En atletismo.gal, aí, na carreira Camiños da Vía Verde, poden inscribirse. En canto aos deportes, falamos hoxe de Atlética a Silva Ordes, porque este equipo de Cerceda
teñen agora, neste momento, aberto as inscricións para adestrar, é dicir, correr, mellorar marcas ou simplemente disfrutar do deporte en boa compañía. Atlética Silva ten agora o prazo aberto para as novas inscricións. Para todas as edades e niveis. Hai adestramentos guiados por profesionais, ambiente deportivo, san e familiar. Isto é Atlética Silva, ten aberto plazo para inscribirse e tamén está de noraboa Atlética Silva porque un dos seus componentes e tamén fundador, José Domínguez Caballero, conseguiu de novo ser campeón de España en probas combinadas en máster. A pasada fin de semana se realizou en Alcobendas, en Madrid, o Campeonato de España de probas combinadas máster, donde Pepe Domínguez lograría a vitoria no décatlon de maiores de 50, 3 anos despois da súa anterior vitoria. Logrou impoñerse ante os seus rivais con 5.691 puntos, donde destacan entre elas as súas marcas en lanzamentos e tamén, en este caso, na carreira. Tamén destaca en lanzamentos e na carreira. Noraboa a Pepe Domínguez por ese novo Campeonato de España. En canto tempo, para mañán nova xornada baixo o dominio das altas presións, polo que mañán teremos néboas en comarcas do interior. No resto de Galicia haberá prácticamente ceus despexados e as temperaturas experimentarán outro lixeiro ascenso. Os ventos soprarán do oeste-noroeste frouxos en xeral. É dicir que esta situación se vai a manter nos próximos días. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos, na radio está Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.